As dificultades económicas levaron a comunidade de Montes de Lérez a asinar un acordo de cesión de uso da Casa da Cultura co Concello de Pontevedra. Con este acordo, a propiedade do edificio social seguirá correspondendo ao colectivo da parroquia, pero o mantemento e o custe de funcionamento será asumido durante os vindeiros 25 anos polo Goberno municipal. Obviamente, a comunidade de Montes e as entidades de Lérez teñen dificultades económicas para manter en perfecto estado e para manter en funcionamento a Casa de Cultura, ¿no? Que diferencia hai respecto á Casa de Cultura de Lérez con outras casas de cultura que hai no Concello? Pois que desde o inicio, por parte das entidades sociais de Lérez, tiveron o deseo manifestado de que querían que esa Casa de Cultura estivera en propiedade, fora sempre en propiedade dos veciños de Lérez, porque hai un sentimento de que o construíron eles no seu día, co esforzo de toda a parroquia, e non querían perder esa propiedade. O edificio social supoñía uns gastos mensuais de 600 euros para a comunidade de Montes, unha cifra que xa non podían afrontar. Para nós e para a parroquia acabamos de darnos un peso bastante grande, porque nós, aínda que temos actividades, administramos con diferentes formas de acadar para chegar a manter, vemos que, por exemplo, nas grandes obras que poden aparecer, como o tema da fachada ou o tema de que xa electricidade ou tal, nós non podemos afrontar esos gastos. E daqui que transmitimos ao Concello desde fai un tempo a nosa petición, e gracias a eles, chegamos a bo fin. Un acordo necesario, segundo o alcalde de Pontevedra, e que soluciona un dos principais problemas que tiña a parroquia de Lérez. Creo que é un gran día para a parroquia, porque é a continuidade das entidades todas da parroquia, máis do local social, que seguirá sendo, onde que algún pense que non, sigue sendo igual sendo a parroquia, e os sentimentos están aí, pero é unha continuidade, e a continuidade está garantizada. A Casa da Cultura seguirá acollendo actividades lúdicas, formativas e de lecer, así como tamén actos públicos do propio Concello e todas as entidades sociais da parroquia.